A Xunta de Goberno local aprobou un total de 31 asuntos achegados polas diferentes concellerías, entre os que destaca a concesión dunha licenza de obra para a construcción dun inmoble de 5 plantas, planta baixa e 2 sotos na avenida Otero Pedrallo. Trátase dunha nova intervención nunha das principais arterias de entrada e saída da cidade, que está a experimentar unha importante transformación, coa execución actualmente dun proxecto de mellora a cargo da Concellería de Infraestructuras da Xunta, cun investimento de algo máis de 1,4 millóns de euros. Ademais, a Avogacía Consistorial deu conta á Xunta de Goberno local de 7 asuntos, 3 sentenzas, 3 autos e unha corrección de erros. A asesoría xurídica informou do traslado á Avogacía do inicio dun expediente. Tamén se aprobaron 13 licenzas. No apartado de aperturas concedéronse 2 licenzas. En disciplina urbanística, a imposición dunha multa de 1.000 euros a unha comunidade de propietarios da Avenida de Portugal por incumprimento dunha demolición. Por último, en patrimonio tratáronse 7 asuntos, todos eles referidos a reclamacións patrimoniais.